8 fotografías nas que as protagonistas son 4 familias de Boiro compoñen a última campaña da AVE. A través das pancartas e monolitos que xa locen nas principais rúas da vila, a asociación busca concienciar sobre a importancia do consumo local. Eu creo que este tipo de campañas son moi boas polo que traen, non? O que van a traer é máis comercio, máis clientes, vamos a ter as rúas máis bonitas, cos comercios e os locales totalmente cheos de tiendas e simplemente comentar a importancia que ten de consumir no noso comercio local todas estas ventaxas, non? Creación de emprego, rúas máis vistosas, todos son ventaxas, non? Como complemento á campaña, a AVE desenvolverá un concurso participativo para todos os clientes. Tan só teñen que escanear o código QR que aparece nos cartéis e votar pola súa fotografía favorita para entrar no sorteo de varios agasallos. Dispoñen de prazo para facelo ata o 22 de xuño. A campaña ten pancartas por todo Boiro. Este ano decidimos non só poñer na rúa Peonil, sino en outras rúas. Consta tamén de varios tótems e unhas pancartas grandes que están xunto ao Concello. Salen 4 familias de Boiro en 8 fotos diferentes e con varios eslóganes. Ensinamos as nosas fillas a que consumir é decidir. Todas as fotos teñen un eslógan significativo e nada, como presidente, para min é unha das campañas máis bonitas que fixemos a toda agora. Para darlle máis bombo a esta campaña, pois todo o mundo que escanee este código QR pois pode votar a pancarta e o eslogan que máis lle guste e leva estes premios, que son un reloxo, auriculares e vales de 100 euros en Regala Boiro. Aínda que o sorteo realizarase o 23 de xuño, a campaña seguirá presente nas rúas de Boiro ao longo de todo o verán, para seguir a reivindicar o papel do comercio local como parte da identidade do pobo.